yo digo así, porque despois non tardamos 5 ou 6 meses. Eu empecei hai moitos anos, que fixen a primeira hai moitos anos, pois sería lá por o 50, do 50 ao 52. Pois esta, collo, poñolle a chapa, clavo, fagolle as voltas e despois é cando isto xa está preparada para as 15.000 pesetas, que é un regalo, Compramos a tela, facemos primeiro, montamos o que é o pantalón, despois compramos lana, montamos os adornos eses que van por abaixo de lana, depois facemos as puntillas, os perillos e rematamos o pantalón. Depois empezamos coa chaquitilla, primeiro faz a chaquitilla e despois montase os adornos que leva. Por nós estes calculamos que sobre 100.000 pesetas máis ou menos, é o que, sin contarnos o tempo que se perde, nin a mão dobre, nin eso. Bueno, pois isto poñemos unhas medias negras e por encima das medias un calcetín blanco. Logo poñemos unha camisa blanca e de seguido poñemos o pantalón. Despois do pantalón ese, pois collemos e pomos unha faixa por riba, que ao mesmo tempo de que nos protege sujeta o pantalón. Despois desta faixa, pois pomos unha sábana ou unha colcha envolvéndonos ben envolvidos e ben apretados.